O programa previsto para o Entroido 2020 e a 26 Festa da Cachucha terá lugar o 21 de febreiro ao día 1 de marzo. Está prácticamente perfilado. E co obxectivo de ultimar algunhas das actividades, os concelleiros de Turismo e Cultura, Manuel Dacal e Diego Fernández, reuníanse co sector hosteleiro este luns pola tarde. Ambos os dous pecharon a programación do Entroido 2020 e da Festa da Cachucha, así como se incorporarán novidades respecto a outros anos, como xa ven sendo habitual. Bueno, pois trátase de unha reunión cos hosteleiros, donde o tema que vamos a tratar é o da Ruta 2000, non? É unha actividade dentro do Carnaval que puxemos en moda fai un par de anos, e onde os locales agora van a decidir se os que queren participar se o vamos a trasladar ou facelo como se fixo o ano pasado o sábado ou como se fixo fai 2 anos o luns. Todos eles son verdadeiramente os que van a decidir e, bueno, pois é unha maneira de tamén de activar un deses días do Carnaval, deses 5 ou 6 días que, como ven, están cheos de actividade e, bueno, pois que eles decidan a maneira de leválo a cabo.